O alcalde José Ramón Romero e edil de Deportes Marcos Fajardo visitaron esta mañá a instalación para coñecer o estado de execución das obras, que se están a desenvolver dende hai varios meses e que permitirán a reforma integral do complexo deportivo, tanto da zona da piscina como tamén do pabillón polideportivo. Un dos principais problemas que presentaba a instalación viña provocado polas filtracións de auga no edificio. Unha vez solucionado, procedeuse tamén á sustitución do alumeado por un LED de baixo consumo. Melloráronse os falsos teitos no interior de todas as instalacións, así como o pintado das mesmas, e tamén se realizou a ampliación do gradarío. As obras continúan agora na sala de máquinas da piscina, coa sustitución dos filtros e o cambio dos quentadores e da deshumidificadora. E ao mesmo tempo, conxuntamente, na sala de máquinas tamén, no vaso, que tamén hai outro vaso de auga ali, que se vaciou, desinfectouse, cambiamos os filtros por onde ten que filtrar a auga. Estamos para cambiar o queimador da caldeira tamén, para cambiar a deshumidificadora, que nos próximos días se fará. Bueno, en definitiva, pois, dándolle un cambio total a como estaba a instalación. O que queremos facer é actuar profundamente na instalación para que cando entren os boirenses a instalación vexan un cambio e que hai un cambio grande e que teñen unhas instalacións acorde ao que os veciños de Boiro se merecen. Unha vez executadas as obras de mellora no complexo, o executivo terá que decidir tamén a futura xestión da instalación. Hai tres posibilidades, unha posibilidade é a licitación pura e dura, hai outra municipalización, que, bueno, estamos encontrando problemas nese caso, tal como está a legislación, pero estamos traballando e non descartamos, é a nosa opción preferente, incluso pode haber outra opción que é darlle a explotación a unha entidade deportiva sin ánimo de lucro. O Concello traballa para que as instalacións poidan estar listas canto antes e que poidan volver a abrir ao público con todas as garantías de seguridade e nas mellores condicións.